O río Tomeza, tributario do Lérez, chega á cidade de Pontevedra co nome de río Gafos. Recibe este apelativo porque na Idade Media, preto deste curso fluvial, había un hospital de enfermos de lepra. As súas ribeiras foron aproveitadas para a construción dun parque e dun paseo pola beira do río no barrio de Campolongo. É unha acolledora área natural dentro da cidade mesma, unha cidade cómoda e atractiva para vivir nela, cun casco vello moi fermoso que invita a pasear polas rúas de pedra e con zonas naturais como esta senda chea de vexetación.